Con Carballino acolleu a segunda pulpada Audi Sport Ibérica, unha concentración de 30 vehículos marca Audi que se desenvolveu durante o sábado coa colaboración do Concello e que incluiu pola mañá un roteiro pola zona vitivinícola do Ribeira. A comitiva voltaba á vila para realizar un xantar no bar Soldado cun menú composto de empanada, polvo a feira e carne ao caldeiro con pan de cea, postre, viño, refrescos, café e licores. Ao rematar o Agape, sortearonse produtos donados por Audi Sport Ibérica e os patrocinadores Pazo Tizón, Bar Soldado, Recar e Fosur. Escoitamos a Juan Moure, un dos promotores desta concentración. Tivemos a segunda pulpada do Club Audi Sport Ibérica aquí no Carballiño, do PRC Carballiño, que é o punto de reunión do club, que temos aquí a sede no Bar Soldado. Bueno, este é o segundo ano que o facemos. Tivemos unha asistencia de unhas 36 personas, me parece que foron, e 20 coches, e bueno, pois a xente quedou contenta, esperamos, reunímonos aquí na Plaza de Veracruz, despois fixemos unha ruta pola zona do Ribeiro, baixamos hasta Leiro, os coches, o Mariz, Leiro, Pazos de Arenteiro, e subimos despois hacia as bodegas Pazo Tizón e Montes. Estuvemos ali facendo unha carta de degustación, volveremos a hacer a pulpada, se Dios quiera a terceira pulpada. Está aberto a xente que se quere escribir aquí en moitos coches Audi, en Carballiño. Si, sí, no, está aberto a todo que teña un Audi, a ver, incluso a xente que a mellor non ten Audi, en un momento dado pode ser que o queira tira ou que sea, nos asesoramos o que sea, estamos abertos a calquera iniciativa, nos normalmente xuntamos os segundos viernes de cada mes, aquí facemos unha, a veces xuntámonos para facer unha cena, unha vez en máis, outra menos, pero despois incluso facemos pois comidas extraordinarias que con outro tipo de motivo hai pouco fixemos unha troitada e facemos así.